Ola, nós somos Sara Vigo, Olaia Soane e Candela Villada e hoxe vamos vos presentar os usos da enerxía. Un dos usos que lle podemos dar á enerxía é a enerxía no fogar, como por exemplo a calefacción. Grazas á enerxía, radiadores coma estes poden funcionar. Iluminación. Tamén, gracias á enerxía, lámpadas, bombillas ou flexos coma estes se iluminan. E por último, electrodomésticos. E tamén, grazas á enerxía, o microondas, o forno ou o refrixerador tamén poden funcionar. Outros usos que lle podemos dar enerxía é no transporte. Por exemplo, os buses. Grazas á enerxía, buses híbridos como este poden funcionar. A bicicleta eléctrica. Grazas á enerxía, bicicletas eléctricas como esta poden funcionar. O coche eléctrico. Grazas a estes cargadores, os coches eléctricos poden rexenerar a súa enerxía. E o barco. Grazas á enerxía, barcos como este poden navegar. Outro uso das enerxías pode ser na agricultura. Maquinaria agrícola. Gracias á enerxía, este cortacésped ou chimpín pode funcionar. Outro exemplo pode ser o tractor. Gracias á enerxía podemos facer circular a tractores como este.